José. Que tal, José? Ben, Ti non nos teres unha hortaliza, verdade? no. No. Trae un Traínos cadro na esta man, maravilla. Ensínanos isto. Podo coller unha Sí, sí, sí. destas? Boa tarde, José. Como Buenas. estás? Ben, Sitúovos, José, un home que recibiu un testamento ben curioso, porque era, non, o teu pai, decidíchelo marcar, porque é un testamento que se fixo manuscrito. Creo que él nin sequera fora ao colexio, non? Pero ten unha caligrafía estupenda. é moi boa. E se digo algo que estou equivocado, José, ti corríxeme. Escribiu o teu pai, José. É De de hecho, escribí no meu pai no ano 43, 43. E é o testamento del. de Mandela. E cando marchou para a guerra, no ano 38, marchou para a guerra no 38. Sí. E cando veu de permiso, fixo o testamento para os seus irmáns, se el morría na guerra. Normal. Claro. E deixou o testamento nunha notaría en Santiago, na calle do Río. E é este documento? Fixadevos, con cousas E tan máis curiosas neste e doc- este tamén. No, o testamento é ese. Este é o historial onde tuvo na guerra. Claro. Ostras. Cousas tan curiosas neste documento, digamos que ordena que lle desen 100 pesetas aos pobres da parroquia. Non? Os máis seus pobres da herdeiros. parroquia. O 22 de marzo do 38 se incorporou a filas. Pon aquí arriba. Incorporouse E a está o filas historial todo por atrás. en marzo do 38, claro, na plena Guerra Civil. E cando volveu de permiso? A pouco tempo? No, todo o tempo. cando se acabou a guerra, e pois ele quedou na posguerra aínda. Vale, vale. Que documentos, eh? Pero como dixe ti antes que non sabía escribir? Está escrito perfectamente. Non, non dixen, el non fora a escola, sabía escribir, pero que ten unha caligrafía... Pero a escola foi. Moi bonita, eh? Ah, eu entendera que non fora. No, ele foi á escola, eh. Vale. O que pasa é que tiña moi boa caligrafía. O sea, está aí que é escrito. Sí, señor. Tiña caligrafía e ordenación, o sea, orden de escribir. Ve o redactor como está, pois un señor que estaba na guerra e ter a voluntad de facer iso. E ti onde o tes na casa isto? Como? Donde o tes posto? No, ali na sala, na entrada da casa. Fixadevos. A mí Que bonito non- era cando a xente escribía, verdad? Ahora xa non escribe ninguén. Bueno, pero non todos así escribían ben, eh? No, claro. Entonces, el, cando no ano 70, 72, doumo a min, aos dous. E dixen, papá, pero para que quero iso? E dixo el, un recuerdo. Claro. Pa E el entón tiña... metino neses cuadros, e con os amigos meus dixeronme, iso pono na voz de Galicia. E puxo na No, voz é de que Galicia. unha historia... Cando Entonces- menos... Claro. E hoxe ven, José, porque hoxe nos visita o noso abogado, experto en herdanzas, Alberto Ferreiro. Xa sabedes, se tedes algunha consulta que teña que ver con herdanzas, con testamentos, con, bueno, digamos, con xestións ou problemas deste tipo, hoxe nos vai visitar Alberto Ferreiro, Claro. que de contado estamos con ele e falarás con José, Alberto. ao final herdache moito ou non herdache moito? No, eu deso non herdei. non había moito- Eu non nacera. No, pero digo despois, mas... No, sí, pasados hombre, anos. despois... Porque el deixou os seus irmáns. E deixou, en caso de que morrera na guerra, Todos os irmáns. quedáballe pos hermanos. Xa, entendo, sí. Pero despois quedounos, oi, para el. Entón, a nos cada un se heredou aos tres irmáns que somos. Pero, pois mira, naqueles tempos, os compañeros del chamaballe a atención que fixera un testamento. Nadie facía un testamento. Eu se morro, pois, Sí, mala suerte. claro, xa, Pero xa. que facía o testamento, Sí, o que sí. colleron os bens, tiña que darlle 100 pesetas a cada pobre da parroquia. Perdón? O que collera o testamento de meu pai, o sea, o Sí. testamento, a herencia, Sí, o que recibira a o que herdanza... recibera a herencia, eran para dous meus tíos, Sí. os máis novos que el. Se el, o que recibira a herencia de meu pai, se meu pai moría na guerra, a cada pobre da parroquia había que lle dar 100 pesetas naqueles tempos, 100 pesetas. Xa pono aquí, o día que eu morra, curioso. distribuir Está 100 aí, pesetas aos máis pobres da parroquia. Que curioso. Sí, señor. Seguiremos analizando este testamento con noso abogado Alberto Ferreiro. Se alguén ten algún testamento, recordo algún testamento con curiosidades como estas, pues por favor que nos chame tamén. Pero Raquel Atanes, boas tardes. Hoxe nos visita Juanjo Rodríguez, autor do blog Diario dun Neno Labrego. E ti que fas con café? A ver, non sei se vos chegou o cheiriño, se arrecendo tan típico das mañás, pero mira, xa